que sí? Bueno, pois con vostedes os 7 magníficos máis un, 2 payasos en apuros. Xa que nos están vendo dous nenos, bueno, un neno e unha nena, vouche contar un conto. Un conto? Sí, un conto. Un conto terrible. Terrible? Sí. Dun dragón de 7 cabezas. 7? Sí, 7 cabezas. Estamos no monte. De noite. Sí. E de repente a 3 metros aparece un dragón de 7 cabezas. Buah. O dragón mirou meus ollos. Eu, valente, mirei os ollos. Ollo contra ollo. De repente o dragón empeza a camiñar. Pataplan, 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 pataplan. Chegou? Chegou. 2 metros. Sí. Pataplan, pataplan, pataplan. 1 metro, fixadevos ben no plató e nas vosas casas. 1 metro. Só eso. Collín a miña espada e matei ao dragón. E amigos, amigas, colorín colorado, este conto está... Que foi? Me caí do firme este. Como que caí? Caí. Bueno, son problemas do directo. Veña, que creo que temos que ir a falar con Xori con Antía. No, pero ahora vouche contar un conto a ti. Senta aquí, senta despedado. Tíame. Sí. Verdade que queres que lle conte un conto? Sí, pero non te van a contestar. Non Porque contesta. has contestado toda la tele. Pero se berran moito, sí, Bueno, si están aquí al lado, sí. É verdad. Bueno, ti senta aí. Aquí? Sí, que che vou contar unha historia, vamos, terrible. Bueno, a historia dun dragón. Ou seja, vas me contar a miña historia. Non, un dragón de 20 cabezas. 20? Onde? No, digo 20 cabezas. Sí, que eu lle contar. Igual tiña máis, ou menos. Un día, eu polo monte, e de repente, zas. Non, foi aquí en San Marcos. Como que dizas? Porque foi de súpeto. Era unha epopeya desas. Sí, onomatopeya. Ese. De súpeto, a 3 metros, empezou a camiñar o dragón. Pataplan, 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 te quero. La, en o mundo. Tú sabes o recibo que pagar en Sky despois? Sin música. Sí. Que iso demais? Brasileiro. O que? O dragón. É brasileiro? Sí. Bueno, a 2 metros estamos, 2 metros, sí. Pataplan, 1 metro. Tú, fíxate ben, eu collín a miña espada e matarse no Sancho. Non, escapoume. Como que escapou? Escapou. Aonde? Que se iría a feira, se cadra. Dixe, senta aquí. Sí. A 3 metros, 3 metros. Ben, pataplan, 2 metros, pataplan. 1 metro, 1 metro. Sí, fíxate ben, eu collín a miña espada É bastante no Sancho. e non, escapou outra vez. Outra vez? Hai días que escapan. Mas xa la cancela, machiño, xa non escapa. Ai, cancela. Claro. Pero que ahora senta aquí. Senta aí. Sí. 1 metro, 1 metro vai. vai. Sí. Collín a miña espada E reventaste os miolos, Sancho, como un cabaleiro. Pero por que non cae eso? Sancho, eu non callo porque non son idiota. Si sentas ben, non caes. Non caeu. Non, é máis, mira. E voulle preguntar a Xelia Antía. Verdade que se senta ben, Pedro non cae? No. Sí, non caeu, seguro. Verdad que non, Xelia Antía? No. Iban de ganar Xelia Antía, que son todo inocencia. E máis agora que acaba de pasar o Nadal. Senta tranquilo que non cae. Aquí? Sí, se Non cae, seguro. Seguro. Que se pegou. Sancho, que non hablo. Sancho, que ves ali? Unha señora con bigote. Non. É o rexidor. Non, Sancho, non. Son muiños de vento disfrazados de parques eólicos. Vayamos tras eles. Colorín colorado, este conto está rematado. Vimos a para papá. Pedro, mira que los retoños se saíron. Sí, anda que sí, eu sin saberlo, Tedes que escoller un dos de papá. ¿A quién escolleres? Tía, que caeu. Claro. A ver, cal é o teu papá? Fran rei o teu papá. E o de Xoel? Tamén Fran. Eran 2 por 1, Pedro. Y dice, bueno, pues los dos, que no tenemos que
Bueno, temos con nós os fantásticos Pedro Brandarizo, que estou contentísima de volver saudar despois de tanto tempo en persoa. Como, que me tes contar? Temos aí unha cousiña. Non imos facelo público, así, tampouco estamos en horario e tal. E a Fran Rey, que son os 7 magníficos máis un, con este espectáculo de dous payasos en apuros, non? Sí. Que ven recuperar as antigas farsas, non? As clásicas farsas dos payasos. Sí, aparte nos temos a sorte que no ano 2002 colaboramos estreitamente con Carlo Colomaioni, que é un dos mestres deste tipo de clown, deste tipo de payaso tradicional, e temos a sorte non só de que nos transmite directamente as farsas que a súa familia leva facendo 3 séculos, sino que ademais él non nos dirixiu, non? Entón, para nós, con este espectáculo, pretendemos, por un lado, recuperalas, pero sobre todo, pues, rendirle un homenaxe ao gran Carlo Colomaioni, que creemos que, digamos, que o personaxe que mellor representa este tipo de payaso, non? O payaso máis sinxelo, máis directo. É que payaso deixa de ser un termo peyorativo. Home, totalmente, é unha honra ser un payaso, Claro. Hoxe en día, pois, hai moitos payasos que non o saben e, bueno, polo menos nós que nos creemos payasos, pois, con todas as da lei, claro que sí. Estades de xira con este espectáculo? Onde tedes actuación próximamente? Ahora, así de memoria non a sabemos, Pero pero... sei leu. A ver. Porque aparte de ser que tengo os fillos, eu tengo memoria. É lo simpático. Mira, por exemplo, si é certo que nestes meses é máis fluxo de traballo, pero, por exemplo, o 27 deste mes, xa estamos en Villadoiro, por exemplo, é a actuación que temos máis recente, non? Pero, por exemplo, ahora vimos de facer, pois, no pasado ano 60 actuacións. ¡Qué bárbaro! Para unha compañía como a nós, como unha compañía, pois... E para ser papá, como se leva? Pois, A conciliación coa vida familiar. Pois hai que preguntarlle a eles, pero... Como levas ti, chapando Xoel? moitas veces este espectáculo. Hai que papá sexa payaso, estea por aí de espectáculo en espectáculo. Como levas? Non o teño moi claro. No, é lo que di sempre, cando les digo, tenes que vir comigo ao espectáculo, e les digo, Cali, Don Quijote, e dicen, Outra vez. Pero bueno, non temos espectáculo novo, entonces tamén Sí. que a partir de esta empezaríamos o modelo e, bueno, xa virán cantados, vamos. Sí. Estaremos moi atentos, entón. Grazas por vir hoxe aquí a Solaina, un placer tervos e tamén os teus fillos, por suposto. Por certo, gustan vos os trens? A ti, a Xoel? Sí? Pois imos ver unha maqueta dun tren que ocupa toda unha habitación. É dun veciño de Caldas de Reis e con el estivo un home que tamén está como un tren, bueno, máis ben como a unha desbrozadora. E sí. Se vos enseño esto